Pois antes da unha, imos falar de peaxes, da peaxe, da autoestrada entre Carballo e A Coruña, esa peaxe ou esa autoestrada que se fixo no seu momento coa promesa de que ia ser gratuita, e así foi durante, bueno, unha temporadiña pequena, pero logo xa se puso a peaxe e aí estamos, todas e todos pagando cada vez que a utilizamos camiño da capital provincial, non? Camiño da Coruña. Bueno, e nestes tempos en que tanto se fala de retirar peaxes en outras autoestradas, pois, bueno, son diferentes partidos políticos, como o BNG, tamén o Partido Socialista, os que reclaman a eliminación desa peaxe da Costa da Morte. Mesmo este pasado venres no Parlamento Galego, o deputado do BNG, Óscar Insua, volvía a levar este tema ya ao Parlamento. Óscar, que tal? Moi boas. Bos días, que tal, Joseño? De novo reclamando, non? Esa retirada, esa eliminación da peaxe, pero parece que bueno, non se ve moita intención por parte do goberno autonómico. Ningunha, parece ser que ningunha. A ver, como ben sabe a xente, desde o BNG, pois, bueno, levamos facendo unha campaña, non? Desde que vivan a Pontón a presentala hai un par de meses aí a Vimianzo, pois, bueno, estes días todos estivemos tratando por medio de mocións que presentamos en todos os concellos das comarcas, tanto de Bergantiños como da Costa da Morte, e agora, pois, faltaba preguntarlle directamente aos responsables do Partido Popular que gobernan a Xunta, non? Neste caso, a directora da Axencia de Infraestructuras. E a verdade que foi un despropósito, porque non respondiu ninguna pregunta. E máis, non falou nada sobre as peaxes. Nos preguntámoslle que por que non se retiraba. Claro, quedan 20 anos aínda da concesión, hasta 2048. Que vamos? A estar pagando, é dicir, aquí, incrementando o negocio dunha concesionaria, que cando non se nos dixo toda a vida que esta iba a ser gratuita. Quero lembrar aquela inauguración que houbera no ano 97, creo que fora e tal, que trouxera Fraga dos antidisturbios, salía Carballo, non? Por qué? Pois porque dixeran que iba a ser gratuita e ao final, pois nos van pagar. E aquí estamos, non? É dicir, seguimos con esta discriminación do Partido Popular, con esta burla, con este abuso, que levamos 30 anos pagando, e o Partido Popular non se digna nin a falar, pois, dunha proposta que nós temos e que presentamos, non? Que se eliminen, porque a situación é que fai 2 anos, con 300 millóns de euros, rescataron 4 concesións de autovías aquí en Galiza, dos Almeida, de Barbanza, a de Celanova e a de Santiago Brión, ainda que moitas eran peaxes en sombra, pero quedan 2, a que vai de Vigo a Bayona e máis a nostra, e esta non a retiran. Nos a Costa da Morte e Bergantiños somos os últimos para o Partido Popular, pero para todo, é dicir, para todo, porque na por riba as peaxes que pagamos nós son máis caras incluso que as que van de Vigo a Bayona, non? E claro, a min a verdade que me dá pena a posición do Partido Popular, non? Porque nos concellos estes días estuvo votando en todos os concellos, quedan 3 ou 4 solamente Corcubión, que será esta semana, Vimianzo, Laxe, creo, pero no resto xa votaron, non? E vemos que o Partido Popular non se poñen nin de acordo entre eles. En Camariñas e máis en Muxía votaron en contra de eliminar. Home, eu non sei que lles parecerá aos veciños de Camariñas e de Muxía que votaran en contra, é dicir, da nosa proposta, non? É dicir, queren que sigamos pagando. En Cee e máis en Dumbría abstivéronse. E no resto, porque eu creo que tamén o PP xente sensata, pois votaron a favor da iniciativa e a favor de eliminar estas peaxes, non? Que eu creo que temos que facelo dunha vez por todas, porque non podemos seguir con esta discriminación. Nós, se queremos ir a Coruña, bueno, sobre todo a xente de Arteixo, de Laracha, de Carballo, que van a traballar todos os días, o sufren, non? Pero na Costa da Morte nós tamén, cada vez que queremos ir ao médico, non? A unha consulta, temos que pagar a gasolina, temos que pagar a peaxe, non? Ainda por riba de ter que desplazarnos e ter que pasar ali todo o día. Por que nos costa a nós máis, ter que ir a Coruña que calquer outro galego, non? Cando nos pagamos os mismos impuestos que o resto de galegos. É dicir, somos a única, digamos, somos a única comarca que a súa saída natural cara ao resto do mundo é con peaxe.
no? E vimos agora que cando estuvo o aeroporto, por exemplo, de Santiago paralizado, hasta fai uns días, mira, todo o sí, mundo tiña que ir ao aeroporto a Coruña, non? É dicir, desde o bloque, pois a verdade é que non imos a parar, é dicir, seguiremos movilizándonos, é dicir, seguiremos falando con todo o mundo, cas asociacións de empresarios, é dicir, cas asociacións sociais, é dicir, con todo o mundo para reivindicar a gratuidade, é dicir, porque eu creo que non hai ningún veciño da Costa da Morte, nin de Bergantiños, ningún que queira pagar as peaxes, non? Bueno, a Eso PP parece supoño que non, sí, claro. polo que votaron, non? Entonces eu creo que non podemos aguantar máis nin esperar a 2045 para seguir pagando as peaxes, non? Temos dereito, a igual que o resto de galegos, porque pagamos o mismo e o que está claro é que nós non podemos ter tampouco menos servicios que ninguén. Na comarca, solamente na Costa da Morte, nos últimos 20 anos perdimos 10.000 habitantes, que xente que se marcha pois por falta de traballo, por falta de servizos e por moitas cousas. Se seguimos discriminando esta comarca, pois vamos a ter menos xente, non? E o que temos que facer é investir máis. E desde logo eso pasa tamén, é dicir, por eliminar esta peaxe que xa digo, todo o mundo e toda a veciñanza considera que é unha discriminación. Entonces temos que traballar todos xuntos na man, é dicir, para decirle a Xunta de Galiza e ao PP que hai que eliminarlo, sobre todo cando eles están pedindo, non, que se elimine a DAP9 a do Estado. Coño, pois terás que empezar polas da casa, polas túas, non, tamén a eliminalas. Pero non se pode aconsellar aos demais o que un despois non quere facer aquí na casa, non? Xa digo, desde o bloque non imos a parar, isto xa digo, estamos nos concellos, no Parlamento, seguiremos daqui hasta final de ano e para o ano que ven tamén, pois, facendo o que fixemos sempre, reivindicando o que consideramos que é de xustiza, que eliminen as peaxes desde Carballo a Coruña, e sobre todo que rematen tamén dunha vez a autovía que tamén tanto prometeron. Te verdolles. Bueno, pois aí queda esa reivindicación que levades estes días aí ao Parlamento Galego. Óscar Insua, graciñas, unha aperta. Nada, unha aperta a vos. Hasta logo.